a pregunta, e claro, na orde do día, que é o que en moitos casos se accede desde a páxina web do Parlamento, o resumen da pregunta é pregunta de AGE sobre a información emitida pola compañía Radio Televisión de Galicia en relación co suposto financiamento irregular dun partido político. Bueno, vamos a ver. Me parece que non é correcto, non sei de quen é responsabilidade, pero se un pregunta expresamente por que se emite habitualmente na Televisión de Galicia o nome do señor Santalices cando se fala da financiación ou suposta financiación irregular do partido nourense, non é de recibo que despois nos resumen a pregunta, nin se nomea a persoa pola que preguntamos, nin o partido, e se faga un rollo tan absolutamente así por encima, non? Bueno, é unha queixa formal. Por que? Porque, dende logo, é verdade que neste Parlamento temos un vicepresidente peculiar, que ten unha forma peculiar de dirixir as sesións, pero non é menos certo que, digamos que é un cargo institucional de relevancia no país, non? No país hai cargos de relevancia importantes, como pode ser o presidente, os seus conselleiros, a presidenta do Parlamento e un vicepresidente do Parlamento que dirixe as sesións onde supostamente está a soberanía do povo galego de forma habitual e que o fai durante unha boa parte das sesións, que aparece nomeado como, digamos, nunha suposta trama de financiación ilegal do Partido Popular en Ourense, onde, por certo, tamén hai xente do ente público supostamente implicada, e onde se dice, ademais, que ten participado na situación, na emisión de facturas falsas ou infladas, e que en ningún caso no ente público se diga que esta persoa non só é membro do Partido Popular, sino que é membro da mesa do Parlamento e que, ademais, se emita sin decir que é o vicepresidente do Parlamento. Nos parece certamente lamentable que se dé esta situación. Igual que nos parece certamente lamentable que, cando se fala da financiación supostamente irregular do Partido Popular, non xa en Ourense, sino no conxunto do Estado, o número de informacións que se dan ao respecto son moi limitadas. De feito, sobre este tema concreto, eu non pude máis que atopar 4 informacións desde novembro do ano pasado. Nos parecen 4 informacións unha cousa moi escasa cando estamos a falar de financiación irregular dun partido ou suposta financiación irregular dun partido, cando estamos a falar do partido que nos goberna e cando estamos a falar do presidente do partido nourense e cando estamos a falar do vicepresidente do Parlamento. Por certo, un dato curioso. Cando se falan destas informacións se di sempre suposta financiación irregular. En cambio, resulta que hai unha forza emerxente no resto do Estado que non ten ningún caso judicial sobre isto e se fala directamente de financiación irregular. E se fala en máis ocasións que a financiación irregular do Partido Popular. Coa que está caendo, se un vai o buscador da CRTVG na web e pon financiación irregular, non é o Partido Popular que máis noticias acapara sobre financiación irregular, cual é algo, certamente, para facérselo mirar. O algoritmo de búsqueda da páxina web da CRTVG está mal, e é verdade, pode ser, eu durante moitos anos me dediquei a facer algoritmos de búsqueda para páxinas web, e ás veces un non está hábil, pero tamén é certo que non sei se o algoritmo de búsqueda da páxina web da CRTVG omite as noticias do PP ou directamente é que non se emiten, que é o que en realidad está pasando, non? E iso debería de explicarse, e é o que eu estou pedindo para explicarlo, pero sobre todo, brevemente e concisamente, me pode explicar vostede como é posible que, cando hai unha suposta irregularidade ou ilegalidade dunha persoa que non é do Partido Popular, se dicen todos os seus cargos, o partido que pertence, e incluso, vamos, donde vive e o número da súa rúa, se fai falla. Cando é alguén do Partido Popular, se é difícil que se nomee o partido. En moitas ocasións non se nomea. Podríamos facer un relatorio desas ocasións. Pero, en este caso, que ninguna soa noticia sobre a suposta financiación irregular do Partido Popular en Ourense se nomee, que unha das persoas que aparece na investigación, non estou dicindo nada máis, que aparece na investigación, é unha persoa que é o vicepresidente do Parlamento Galego e non se nomee esta situación en ningunha das noticias, eu querría unha explicación. Por eso termino e deixo para a réplica todas aquelas consideracións que crea oportunas. Gracias, señor Fajardo.